Hola, ¿qué tal? ¿Cómo andamos? Nos oímos falar de outra muller homenaxeada no programa que fai o Concello de Poio que se chama Vivencias de Muller Local. Premien a trayectoria vital de distintas mulleres do Concello de Poio pois que tiveron unha vida plena, unha vida de axuda aos demais, unha vida na que se portaron ben con todo o mundo. Nos imos falar da muller escollida pola parroquia de Samieira, que chamase Genoveva. Genoveva pudo ter como non sei cantas vidas nunha. Ela recorda cando era pequena as gañas que tiña de estar na escola, que lle gustaba aprender na escola, e logo tamén como axudaba na casa. Axudando na casa, cuidar dos animais, axudar a seus pais, pois, por exemplo, indo á fonte a por auga, indo ao muiño a moer. Non sei sabedes que antes había que levar o gran ao muiño e o muiño moíase nunha pedra do muiño. Daba. Ela recordaba aquel tempo. Logo namorouse. Namorouse, tivo unha filla. Tivo unha filla que se chama Rosalía, igual que a famosa escritora galega Rosalía de Castro. E traballaba nunha conserveira, conserveira Romai. Vos ben sabedes que as conserveiras que fan que conservas de peixe, pois o peixe que descargan, pescan os mariñeiros e mariñeiras, descargaron no peirao e logo que fan ali que, pois, por exemplo, fixeron caixas. Por exemplo, en latas, pois, por exemplo, latas de sardiña, latas de bonito, berberechos, mixilón. Ela traballaba na conserveira Romai, que estaba ali en Samieira. Era moi feliz, pero pasou unha cousa triste, que morreu o seu home, que o viúva. Eran de épocas que eran complicadas, pero ela sempre tivo un sorriso na faciana, sempre tirando pa diante. Marchou emigrada. Emigrar é alguén que marcha do país, marcha da súa casa por motivos económicos para traballar fora. Nós temos que portarnos moi ben a toda a xente que ven traballar aquí. Ela marchou. Marchou cara, e non me sae agora, como se chama este sitio onde hai unha torre? Non, Pisa non é, non, non, non é. Sanxenxo tampouco é, non. París, xusto París, no cal falan o francés, ali, unha torre, a torre Eiffel. Pois marchou cara a París. E ali estivo en París emigrada, estivo ali cuidando outros nenos de outras familias. Pero ela botaba de menos Poio, botaba de menos as nosas rías, botaba de menos a súa filla, botaba de menos a Mieira. Acabou voltando para aquí ao cabo dun tempo e comezou a traballar na hostelería. Estando ela na hostelería traballando, apareceu un home do cal namorouse, e el namorouse dela. E xuntaron e fontaron unha nova familia, no cal tamén tiveron fillos. E seguiron estando felices. E seguiron axudando a xente. E traballaron noutras cousas. Traballaron, por exemplo, nas bateas. Pois ben sabedes, xa falamos noutras mulleres, as bateas son estas plataformas que están no medio do mar, no cal, por baixo dunhas cordas, pois ali adírese, pégase un chilón. Eles traballaron de arreo naquelas bateas. Sempre felices. Sempre axudando a xente. Sempre pensando que hai que traballar moito e estar día a día para ser feliz. Que non todo ben dado. A día de hoxe, era unha muller feliz, unha muller que non para de pasear, non para de cuidar os de cuidar os a súa pequena horta que ten ali. É unha muller que vale paga moito a pena. Por iso é unha muller homenaxeada pola parroquia de Samieira. Este programa Vivencias de Muller. Eu penso que ela, igual co resto, merece un forte aplauso. Por dar en lingua de signos. Ou, se queredes así, máis forte. Aplauso.